chamadas a Cristóbal de Cea. Acolleron moi ben os vecinos, especialmente os nenos cos que xogou moitas horas, os que contou contos e fixo uns trucos de maxia. Ao despedirse, concentrou a todos os nenos na praza e díxolles: Foi vos comigo, por eso quero faceros un regalo especial, pero ten que ser unha sola cousa. Os nenos alborotáronse moito, primeiro moi ledos, porque sabían que obterían un agasallo, por moi caro e maravilloso que fose. Pero logo comenzaron a discutir, porque como tiña que ser unha soa cousa, non se poñían de acordo, de modo que se puxeron a rifar uns con outros. Algúns dos nenos pediron cabalos. Outros querían unha moto moi potente. Alguén tiña un tollo de bonecas bailarinas. Houbo quen pediu valor de regulamento. E tamén houbo quen pediu maravillosos contos de fadas. Unha das nenas que vía que non se daba posto de acordo dixo: Xa tenho a solución, repetide comigo, señor bruxo. Señor bruxo. Pedimosche unha soa cousa. Pedimosche unha soa cousa. O que te pedimos é. O que te pedimos é. Que sempre se nos conceda todo o que te pidamos. Que sempre se nos conceda todo o que pidamos. O bruxo pensou que era unha nena moi lista. Axeitou a súa vara máxica e Desejo concedido. marchou da vila. Os nenos do cabalo tiveron cabalo, inmediatamente puxéronse a galopar. Os da moto tiveron as motos inmensas e potentes e veña a correr. As bonecas, que delicadas bailando. As pelotas botaron sen parar. Os contos, veña que veña a pasar furios. Pero claro, pronto complicáronse as cousas. Cada vez que alguén se lle encaprichaba dunha moto, tiña unha moto e outro día seguinte. Estas revolaban de cabalos que chocaban porque non cabía. Estaban sobre as camas e non se podía dormir. Se enchían as casas e non había espazo ni para comer ni para estudar. Os contos amenazaban con romper os estantes. E os nenos comenzaron a aburrirse. Tiñan tantos xoguetes que era imposible xogar. E a nena volveu a pensar. Xa teño a solución. Repetide comigo. Señor bruxo. Señor bruxo.
Pedímosche unha soa cousa. O que che pedimos é que nunca se nos conceda nada do que che pidamos. Fixeron a proba e funcionou. Desexo concedido. Nin cabalos, nin motos, nin contos, nin bonecas, nin pelotas, pero nin tan sequera bolas, nin buxainas, nin xogos de ordenador. Non había ositos de peluche, nin coches de xoguete, nin chuches de todo €1. Nada, nada, nada. Nin o día do aniversario, nin na casa dos avós, tampouco rematar o curso, nin o días de resvagos. Nada, nada, nada. Os nenos de novo aburríronse. Todos miraban a nena como se ela tivese a culpa, e a nena volveu a pensar. Xa teño a solución. Xogamos en xoguete. E xogaron. Olivia, Olivia quería ser enfermera de primera. Olivia quería ser enfermera de bebés. Pinchando una cura, amigo estaría hasta la cuna. e xogaron ao pase misil. Pase misa, por las puertas de Alcalá. El de adelante corre mucho y el de atrás se quedará. Con las puertas, sí, claro. Pase misa, por las puertas de Alcalá. El de adelante corre mucho y el de atrás se quedará. Chocolate fresa. E xogaron Antón Pirulero. Pirulero, cada cual que atienda su juego, y el que no lo atienda pagará una prenda. Antón, Pirulero, cada cual que atienda su juego, y el que no lo atienda pagará una prenda. E xogaron a falar cos vogais. Pío, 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 Japón cagaragaría la noite e o Japón da mañá. Hola, O goluño pupú, o copón cagracó, o goluño de un notó, o copón de un muñón. Hola, O goluño popó, copón cocorocó, o goluño de un notó, copón de un